A rehabilitación do Cine París está máis preto de materializarse, grazas ao acordo da Corporación Municipal, que deu o visto bo no último pleno unha modificación de decreto por un importe duns 57.000 euros. Esta é a cantidade que debe aportar o Concello para seguir adiante co proxecto de restauración deste inmoble, que será financiado pola Deputación da Coruña, e evitar así o seu paulatino deterioro. E este penúltimo paso é a habilitación do crédito necesario para a aportación municipal para poder executar a obra. Esta primeira fase de rehabilitación ten un custe de 296.000 euros, dos cales 225.400 van a cargo da Diputación e o Concello ten unha aportación municipal de 70.600 euros. Esta aportación municipal é unha cuantía importante e entón foi necesaria unha transferencia de crédito. Segundo sinalou a propia alcaldesa, trátase dun edificio emblemático que virá a dar resposta a unha histórica demanda e que será convertido en centro sociocultural. Moito esforzo económico, moitos cartos que se van a investir aquí, pero é por unha boa nova e é para satisfacer unha demanda de hai moitos anos no Concello de Muros. Quero lembrar que o Cine París está en plena fachada histórica do casco de Muros, do casco histórico de Muros. É unha actuación importante porque afecta a imaxe do casco de Muros e o uso que se lle dará a este cine é o que está recollido no PEXON, no Plan Municipal de Ordenación Municipal, que é o de Centro Sociocultural. Así que entendemos que é unha moi boa nova para a cidadanía morada que por fin esta demanda, esta gran demanda, histórica demanda, vai a estar en breve satisfeita.